Estou convencido de que Podemos é unha forza decisiva, pero estou convencido de que hoxe Podemos é consciente dunha cosa moi simple. Cal foi o resultado das candidaturas onde Podemos foi integrado en Mareas ou cosas por estilo comparado coas candidaturas de onde Podemos foi só como Podemos? Creo que en Galicia se está viviendo un proceso muy interesante y creo que Podemos podrá ser un instrumento en manos de muchos actores. Y creo que la experiencia de las mareas refuerza eso. Nosotros tenderemos la mano allí, de nuevo. Podemos es la referencia estatal del cambio y quizá también pueda serlo en el marco de unas elecciones autonómicas en Galicia.